Que foi iso? Era un ruxido. Cheira. Parecía un ruxido. Xa che dixen que non o fixeses aquí, ó. Imitaba o ruxido dun león. A ver quen vai dormir agora. Entrou o rei tiña leóns. Sentíamoslo ruxir ás veces. Séntese protegido por ele. Totalmente. Entón sería inútil agradar por ti na base. Eu non teño ningún ventre aberto no horizonte. O meu mañá está aquí, no antro. Eu non estou na conciencia de ninguén. Hagas tal vez na de Polifemo. Ves? Tiras, tío. Non insisto, despedireite dende a balsa. Eu dende o alto do cantil, pa que lembres a fogueira que te trouxo o meu pesar. O teu pesar. É ventar a carne fresca e a luxuria do cíclope agrándose. Confeso que teria preferido facer a viaxe acompañado. Non terás medo do mar. O mar, non sei. O silencio, tal vez. O concerto das sereas. O que? Dis como nubilan a mente dos mariños, impedíndolles voltar ás súas illas. Comigo fracasarán. Fracasan sempre.
En Troia, o rei tiña leóns. Sentíamoslo ruxir ás veces. Pensei que había unhas normas mínimas de convivencia, entendes? Entón, que facemos? Que facemos? Que se adoita facer nestes casos cando a fea está brava? Pronto todo! Refíreste a Polifemo. Non foi eu quen ruxiu? Os monstros dun só ollo poden O que? bocexar como energúmenos. É o seu instinto. Para teren ocupadas cabezas pensantes como a túa, calculando o que falta para o próximo banquete.